Eu son gandeira desde os 16 anos, que fun pa a aldea, pa a novela, e, cando fun pa ali, empezoume a costar un pouco, porque, claro, as vacas non eran cousa miña, nin deso, pero, bueno, todo se adapta. Mellor cousa co campo, hoxe en día casi non hai, porque do campo ves nacer todo. Ti dunha cousiña moi pequeniña, ves salir unha cousa moi grande. O papel da muller gandeira cambiou o 100%, aos anos de antes ao da hora. Ahora nós podemos decir que vivimos bastante ben. Que temos algo de carga porque sempre temos xente maior na casa ou algo de tal, ben. Pero que a nivel desto de gandería é unha calidade de vida excepcional. É unha cousa que estás cos teus, vives cos teus, estás cos teus, estar diario nun ambiente bon. A mí o que máis me gusta de ser gandeira é a calidade de vida que temos, porque estamos arrodeada de animales, da naturaleza. Eu miro ao verde, ao que temos de arredor, e parece que tes vida, que sempre tes vida. Eu penso que na gandería hai moito futuro, moito futuro, porque da gandería sale todo. Mulleres do Seu é unha maneira de reunir as mulleres, de vernos, de falarnos, de comunicarnos, de aprender cousas novas, porque aí sempre se ven cousas que nos traen cousas novas para que nós poidamos ver e aprender. Todo é, aprendes sempre de todo o que ois e de todo o que ves, sempre se aprende.